Hola, señoras e señores, que tal? Como están? Son as 7 menos da tarde e aquí estamos os do Voltas co Prato cociñando como cada tarde en directo. Sí, parece que me vou a operar, verdad? Sí. Parece como unha árbore de Nadal. Unha árbore de Nadal de Vigo xa, Sí, sí. Bueno, ten unha explicación. Seguídenos no noso Instagram, @voltascoprato, porque temos aí material do bo, xa o sabedes, así que, por favor, como sempre, mirade as receitas e seguídenos, porque hoxe imos chamar aos cociñeiros máis maravillosos que podían estar connosco. Que pasen, por favor, recibimos con aplauso a Xulio Mato, Xoanque Meixeiras. Veña, vamos alá. ¡Ostras! Para. No empecéis. Espera. Deixadme poñer antifaz. A ver, pomo aquí, que non vexo nada. Pomo, Xulio. Ostras, non vexo nada, A ver, aí. E preguntaredes vos que estades na casa, por qué? Non sei que teño agora. Por que eres así? Por que, Xulio? Por que vas así? Porque son unha tartaruga. Eres Xulio Donatello? Eu son Pinganelo. No, Michelangelo. Michelangelo. Eu son Cañota Rafael porque, señoras e señores, estamos estreando na plataforma do Xabarín, en xabarín.gal, 26 capítulos das Tartarugas Ninjas. Mirad para atrás. As Tartarugas Ninjas. Poñedemos aí. Aí está. As Tartarugas Ninjas. A ver si vemos. Oh, bichos, que clase. Mira. Tal cual, Guau. Mira. Se faz así parece que ten máis músculo. Así, non? Así. Pois, para os máis cativos e cativas da casa, avós, papás, mamás, tíos, tías, vamos a dar un aplauso ás Tartarugas Ninja que xa están connosco na plataforma do Xabarín. Sabe que estás cosendo? Sí. Que estás así? Que? Parece... Expreso maquiato, parece. Xabarín.gal. Xa temos aí pendurados 26 capítulos da nova temporada das Tartarugas Ninjas, vale? Das novas Tartarugas Ninjas, así que, por favor, ide aí, disfrutade cos cativos e cativas. Eu vi as Tartarugas Ninjas, Eu tamén, Teño unha mochila que é así como o caparazón da tartaruga, precioso, super chula para ir por aí. Podían haber traído. Xa, pero é tan arzúa. Claro, Arzúa está tan longe. Hai que ir hasta aló. Bueno, paso vías a tu nai. Vos, intúo que na casa sabedes o que comían as Tartarugas Ninja, non? Comían algo riquísimo. Insectos. Insectos non. Comían unha cousa que lles facía ter moitísimo poder para loitar contra os males. Así que, a ver que nos trae Aurora de Carcacía en Padrón. Hola, buenas, son Aurora, veño de Carcacía. Hoxe é viernes e gustaríame moito unha cena familia. Pizza, pero non quería pizza italiana, Eu quero unha pizza gallega. Aquí temos moi bon produto do mar, a terra, os queixiños gallegos, os peixiños que son moi saludables, que din que a pizza non é saludable. Saúdos a xente da miña terra, pasalo ben, non vai que nada. Que pasa? Espera, vou poñer ben. É como puxete fatal, Puxecho fatal. Mira que non sabe facer. Aurora de Carcacía, que pedía pizza para poñerme forte como si fora Rafael das Tartarugas Ninja. Xulio Mato, que vas facer? Pizza. Moi ben. Pero que pizza? Mira, vou facer unha pizza moi daqui. Sí. Como pedía Aurora. Sí. Pero eu vou a facer de lacón con grelos. Ostras. Esa non probaron as O lacón tartarugas, teño aí nun sitio secreto lá arriba, teñen que traer. Vale. Que non me acordo do lacón. Vale. Cunha masa rápida que non precisa levedo. Vou facer en directo todo. Con 4 minutinhos primeiro e 4 minutinhos despois de forno, Pas. Non debe ser moi serio mirarme a mí, verdad? Sí. No, sobre todo, sabes por qué? Por qué? Porque ten os olliños tan pequeniños. Aí metidos, verdad? Si, pareces unha tartaruga de verdad. Verdad? Estou un pouco... É que non vexo ben, En serio, non vexo ben. Pero vou tratar de facer ainda así o programa. Xanqui, ti que vas facer? Pero que te vexo solamente as fe. Solamente as fe, xa se Baixa un pouco. Espera, afloxa un pouco aquí. Apreta máis. No. Apreta máis. Estás poniendo morado. É un torniquete. Aí está. Está facendo un torniquete aquí. Imagina que aquí. Xa, veña, Xanqui, que vas facer? Mira, eu vou a facer tamén daqui, da terra, pero da costa. Vale. Con sardiñas e queixo do cebreiro. Ostras. Sí, moi rico. Esa mistura estará boa. E todo ao redor voulle poñer queixo tipo roller, sabes? Ao cu da masa, voulle envolver... Borde recheo de queixo. Borde recheo de queixo, Buah. Eso é a nivel pro, Eso non me avisache.
Non te avisou, Michelangelo. Ele era... No, ti eres Donatello. Ele é Michelangelo. Eu son Rafael, que era o vermello. A mí o azul era Leonardo, pero con meu nome pega máis Donatello. Vale, perfecto. Pois, señoras e señores, facemos pizza na honra das tartarugas ninja. Marchamos con Chanqui Meixeiras. Veña, vamos palo. Imos aló. Chanqui Leonardo. Chanqui Leonardo. Veña, como van facer isto? Mira, vamos a poñer unhas tiras de queixo. Ajá. Queixo do país, Ok. O que queiramos, pero que sexa do país, porque é do mellor. Ademais, Por exemplo, o de Arzúa. Por exemplo. sí, isto é unha masa xa comprada, mercada, que se pode valer perfectamente para salir do apuro e depois tampouco dá moito tempo a máis. E agora non ten nada máis que envolver. Ajá. Vale? E ademais vamos a cargar ben de tomate, un tomate caseiro que vamos a facer nós para poder cargar aquí dentro. E despois a sardiña con un pouquiño que teño aí de alfábega, Ole. vai a quedar de verdad riquísimo. Pois a xente da casa que nos chame, o 664-483419, teléfono a voltas co prato que podedes chamar para falar con nós, xa sabedes, pois, do que vos dé a gana. Queredes falar da vosa pizza favorita? Chamádenos, comentade con nós e ademais repartimos cartiños como sempre, 50 € dunha vez e 50 outra no voltas co prato das tartarugas ninja. ¡Viva! Cho, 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 cho. Vai... Que, bailamos? Non te se dá. Como que non? Non é por nada. Son como un animal. Cuidadillo que faz, Frank. Como un animal. Eu polas noites salvo o mundo. Sí, xa sabes. noites que? Salvo o mundo. A partir das 9, como das Sí, 12. sí. A ver, isto vai ir ao forno, entendo, non? Isto vai para o forno, sí. Remato xa, mira. Pero sin botarlle nada, así. Dou ya así, sin botarlle nada. Xa ten aí, joder, que máis queres? Home, non A veces sei. menos e máis, Non Pareceme... lle vou a botar nada máis, por suposto que non. Aquí dentro podíamos, non sei, meterlle un pouco de pemento, se me ocurre, de pemento doce, un pemento picante. Pero que así sí. vai ben. Pero enfornámoslo así, deixamos ben os bornis. Xanqui, se teño que E así salvar o 5 mundo do minutos. mal, Veña, vai, xa está. se teño que salvar o mundo do mal con esa Esto, ración... 250 graus. 4 minutos, 5 minutos, aproximadamente. Vamos a deixar a Xanqui a Meixeira, seguimos con... Facendo Xulio, tomate. Mato, ha, hi, Donatello, ha. Mira, masa rápida, Mira se é rápida. Mira se é rápida, Así. que xa está feita, mira. Por que é tan rápida? Leva leve de todo, mira. Toca así co dorso da man. Toco o cadorso da mão. Ten cuidado que rompo do Que lle porque pasa? está quente. Está quente. Entón, o que facemos é, facemos unha especie de prefermento. 130 gramos de fariña, co sal e o lévedo, 10 gramos neste caso, que é unha bolsiña destas que temos xa de levadura química, vale? De levadura de panadeiro, perdón. Entón, o que facemos é, quentamos a auga hasta que non aguantemos co dedo dentro, que este uns 40-45 graus. Cando Sí, vexamos que aguantas nos moito, quema, bueno, cando vexamos que Ti nos non quema, tes sacamos sensibilidade aí, e botámola aquí. E despois botamos outros 260 gramos de fariña. E xa temos. Ti non ver nada, non? Non vexo nada, Pero conto chu eu. Contame porque eu para baixo non teño campo de visión, Bueno, Pa mira, baixo non teño. e agora o que vamos a facer é empezar a estirala. Donde? Aquí, Ah, aquí, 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 todo estou dentro do círculo. Vale, mira, o que vamos a facer é, para que nos quede máis crocante, vamos a utilizar un poquinho de sémola. Isto hai en todos os supermercados, vale? vale. Na sección de pastas. Esa é para que a faga sémola. crunch. Eso, para que nos Un quede pouquinho. máis crunchy. Sí. Entón, ahora vámonos a axudar un rodillo. Non sei que tirei por aí. Nada malo. Ostras. Pero é moi boa. Madre mía. Dame, que tengo que ir ao forno. Veña, Salvando o mundo. Tartarugas Ninja, 26 capítulos. a ver se No, salvo o Xaborín, programa. mentre salvas ti o mundo. Xaborín.gal. Veña, déixame estar aquí. Está aquí. Teño Mira, outra cousa que dicir, Xulio. Que? Importante. Madre mía. Atención. Todo importante menos a miña pizza. No, isto é máis importante que a túa pizza sin dúbida ninguna, Por que? Atención, espera. Teño que ver onde está porque non vexo. Señoras e señores, dende este preciso instante, dende este momento, agora mesmo, poden entrar no noso Instagram, porque aí atoparán o vencedor, a vencedora do sorteo do libro do A Voltas co Prato. Un aplauso, por Un favor. aplauso, moi ben.
Entrade xa no noso Instagram porque aí está o gañador ou gañadora do sorteo desta semana do libro da Voltas co Prato, vale? Entrade, por favor. E recordade visitar xaborín.gal para ver as Tartarugas Ninja. Sabedes que facían as Tartarugas Ninja? Receitas do Voltas co Prato para estar fortes. Estas de pizza, non? Isto témolo, vale? Sí. Mira, botamos a última tandada de sémola e o que facemos é, para que se nos impregne a masa, liamos a parda. Ui, que líes. Aí está, vale. Entón eu teño aquí esta ferramenta que nos sirve calquera bandexa. Sí. E o que facemos é, collémola así e ochando o forno, vale? O forno precalentado de 250, abre sin queimarte. É o mismo que dixo Xoanqui, 4 minutiños, vale? Aí está. Veña. É que, de verdade que estou... salsa. De verdade que estou sufrindo a poguera. Sí. Pois imagínate a xente na casa véndote. Xa. Bueno, perdón, para a xente da casa, perdón. No, moi ben, estamos facendo moi ben. Bueno, mira, vou empezar ca salsa. Para a salsa necesitamos solo un par de dentes de allo, vale? Un chorrete de aceite de oliva. Ole. Vale. E teño aquí, mira, tomate en pera deste que ven en conserva, que o teño escurrindo, vale? Para que esté seco. Que rico. Para que nos faga, despois vamos ir rompendo aí para que nos vaya facendo unha salsiña. Podemos chamar a convidada? Cando queiras. Sí. Pois, señora, recibimos a última das Tartarugas Ninja. Que pase, por favor, Aurora de Carcacía en Padrón. Un aplauso para ela. Que tal, Aurora? Gañotas, que tal? Como estás? Benvida, Benvida. Calorciño. A ver, arrímate aquí adiante. Calorciño hai por aquí xa. Mira, sí, porque teño unha masiña xa aí no forno. Mira, lo ves? Temos xa unha masa rápida que Pero fixéxela ti? Sí, fixémola ahora, non necesita nin lévedo nin nada. Sí. Metemos agua quente para que comece la sola a levedar. E agora vou facer unha salsiña. Mira, vou facer unha pizza de lacón con grelos. Vale, teño tomate en conserva propia e de grelo en terra, conserva. si me gusta. E grelo en conserva. Con produtos da terra. Ostras, que ben empeza a unir aquí, Teño aquí. Que Ves? Este lacón vámoslo picar. Moi ben. Está cocidiño e vámoslo utilizar para a pizza. E despois voulle botar un pouco de queixo do cebreiro, ou de queixo San Simón relado. Moi vale? ben. Que tamén que teño na nevera, despois teñen que me traer. Sí. Pois moi Vale. ben. Todos produtos de aquí. Porque Todos se produtos vexa de aquí. que non Vamos a ten hacer- por que ser unha pizza italiana. Eso é. Pode ser tamén gallega, non? Exactamente. Porque non son tortugas, son tartarugas. Exactamente. Entonces, como son tartarugas galegas, Pois Entón, moi mira, ben. temos o Dobradas ao allo, galego. vamos a botar o alliño e vamos a poñer xa a funcionar. moi ben. Xulio, pareceme que sería unha pizza que me aumentaría moito a musculatura. Sí? Sí. Sí. Dá unha pizza. De feito, sí. Se comer moito aumenta a barriga. Eso é verdad tamén. Pero bueno, é ben que me presta, non? Home, claro. Moi ben. A ver que che queda. Pois esta é a proposta que trae Xulio Mato para ti. Aurora, vamos ver a de Xoanqui. Ben, a ver. Por veña. Pégate aí, por favor, aí, deste lado, estás ben. Mira, estou facendo unha salsiña de tomate. Con un pouquiño de cebola, con ourego e tomate, sin máis. Ole ben, Sí, verdad? É que ule moi... Botache ourego ou algo así? Ourego, Ese claro, ule- xa no momento. É que ule moito Sabe, ourego, moi ben, verdad? Sí, Que sí, sí. Normalmente boto un dente de allo, pero como vou facer unha allada despois, vou evitar ese dente de allo, non sabes? Vai a quedar despois, sí. Mira, a masa teño no forno. Metiche Xa tamén no forno. xa podemos quitar. Ábrelle o forno xa, ti. ábreme Aurora, o forno. ábrelle. Cuidado, Aí está, Tentino. cuidado, que así que si sale mi sí, madre. no xa. Aí está. Ostras, é que fixo Aí. trampa. Este home Pero fixo xa leva trampa. queixo, E non? pechamos. Metimos o queixo nos bordes. Que xa empeza a salir, mira por aí. Sí, Mira, xa está derretido. Vale, pues ahora cuidado que esto quema muchísimo. Ahí. Ahora collemos a salsa de tomate. Así quente. Vaya, sin quentiños, non temos tempo. Había que refrear un pouquiño, pero aquí a tele é así, hai que Por eso arriscar. pregunto. Pero de todos os xeitos, a masa tamén está moi quente. Si, entonces non Aí. pasa nada. Non che vai fastidiar, non? No. Ao estar Non vai quente. fastidiar. Buah, que rico. Xa verás. Que rico. Aunque solo sea salsa, a comer así. Sí, a tomate que cucharada. sabes como ule, solamente Sí. con unha culleriña de urego, Sí. lle pegamos e fora nada máis. Ostras. E agora, para darlle sabor á sardiña que quedalle moi ben a alfábega. Collemos unha alfábega, poñemos a folla de alfábega e poñemos a sardiña. Oh, por é que é un riba. pouco mar e montaña esta pizza, Quedan moi ben, xa verás, a mí é das miñas preferidas, Pero é digestiva, que É ten boa, pescado. Sí.
A sardiña limpina, abrina, e xa ves que lle quitei todas as espiñas. Ves que dan aquí estes peliños, pero eso xa prácticamente... Sí, porque se Fúchelas non... limpando. Os nenos se protestarían se encontraran algo. Pero, joder, unha pieza de peixe, pois, é nutritiva, Claro, sana... claro. E así engáñanse. E así Porque se non o engáñanse. peixe solo igual non... A mí é que máis me gustan. Ademais, os cativos é atún. Ao final é un peixe fresco. Porque o atún lle gustan todos os cativos. Gusta, sí. Pois que exploren un pouquiño. Aurora, tenche que preguntar antes de mandarte á zona de sufridores cal das dúas levarías ti pa Carcacía pa Padrón? Das dúas piezas? Si, pois, si tuveras que escoller unha. Ahora xa, así, de repente. Así, Dios, é que é complicadísimo, Eso é moi difícil, porque a de pescado gústame porque é máis lixeiriña. Pero a de atún, a de grelo con xa, tamén está rica. Bueno, pero entonces podes ir pensar ali, Pode ir pensar, penso en calquera sitio, pero... Pero mira, va... Podes ir pensar ali, a zona de sufridores, sentarte ali e despois chámote, vale? Sí. Veña, vamos a dar un aplauso a Aurora, que está con nós, con de Carcacía de Padrón. Señoras, señores, hoxe cociñamos pizza. Non hai receta mellor para un venres pola noite. A pizza, ese invento maravilloso que une o mellor do mundo. Masa, queixo e felicidade derretida. E quen son as auténticas expertas da pizza? Pois claro, as tartarugas ninja. Sí, esas heroínas verdes que entre loita e loita contra o mal non perdón a boa pizza chea de queixo e pepperoni. Pero nós queremos darlles e darvos unha opción máis galega, un bolacón con grelos en pizza, unhas sardiñas con queixo de cebreiro en riba dunha masa crocante. Buah, iso é gloria pura, como a nosa directora. A verdade é que a pizza ten algo máxico. Podes comela con amigos, na casa, na praia ou mesmo frío ao día seguinte. Así que, facemos unha. Animádevos a probar e contadio, como sempre, en @voltascoprato. Ostras, vin a luz. Que maravilla, Veña, vamos seguir con Xuli ou Xoanqui? Xa non sei, estou perdido. Con Xuli o... Veña. Mira, acabo de sacar a masa. Quero que vexas como está. Ostras, pero Mira, está... máis rápida, Mira como está xa. Non parece unha masa de pizza. Non parece unha masa de pizza, pero é pola sémola que ten por riba, vale? Perdón. Mira, e aquí o que fixen foi o tomatiño, como estaba xa picadiño e cociñado, o que fixen foi engadirlle o grelo. Entón, isto vai ser a cama. Eu teño que dicir unha cousa. Dígame. Xa probei a pizza de lacón con grelos e pareceme dos millores inventos pa pizza que hai. Sí, Porque está moi bo. Eu pensei que era original. No, a ver, tampouco te pases de motivado, A ver, quero dicir, hai moitos anos que chegaron as pizzas a Galicia. Vou estar motivado exactamente igual. Bueno. Home, xa sei que hai moitos anos. Pero este arrecende moi ben, Mira, entón isto vai ser, vamos a mover isto para aquí. É a mesma que metí no forno, non hai trampa. Vale. Toca. Cañotas, vou para o forno. Vale. Vou un momento ao forno, vale, con Xoanqui. Eu vou ir estirando isto na pizza, vale? A ver, Xoanqui, queres ir? Mira, metín os queixos, metín a alfaguera debaixo, un pouquiño de sal, un chisco de pimenta Que maravilla. e a tope de forno. E despois xa rematamos, xa verás. Imos ao forno con Xoanqui Meixeiras. Tempo e temperatura para que esta pizza... A tope, 250 graus, aproximadamente 5 minutos. E agora teño aquí fritindo unha cebola que lle vamos a meter, vamos a baixarlle, que está moi alto, porque agora imos a meterlle unhas folliñas de loureiro e unhos liscos de allo para facer unha allada. E con esta brocha vou pintar despois a sardiña ca allada. Xa veres que rito vai quedar. Ese sí que nunca o probei, Pero vai a probar agora, vas a Esa pizza sí que nunca o flipar. probei. Fácil, Xoanqui? Vou volver con Xuli porque estaba rosmando por debaixo. Vale. Cual patrón que é. Celas Porque xa sabemos todos. Por que rosmabas, Porque tratábase de facer algo sinxelo e Xoanqui está facendo aí cociña molecular. Dios mío. Tanto como molecular. Pero mira, eu son boa persoa e vouche deixar repartir 50 euros. Veña, va. Veña, seguro que sabes a resposta á pregunta, a ver se saben na casa. Normalmente son difíciles. Cal é a tartaruga ninja favorita de Xulio Mato? Donatello. Ves? É que o sabía, Home. Cal é a tartaruga favorita de Xulio Mato que podes ver dende xa na plataforma do Xabarín en xabarín.gal? Donatello. Mira que Donatello, pinta. Donatello. 664-4834-19, chamade ao Voltas co Prato e ademais podemos engadir que a pizza favorita de Donatello cal é? A de lacón con grelos. Claro. Home, cá. E rima é todo. Donatello? Donatello, lacón con grelo. Aí está, exactamente. Veña, chamades que repartimos cartos. Estás picando la con. Estou picando un pouco o lacón. Ostras. Vale, que sexa contundente.
vai quedar moi jugosa porque ten a parte baixa xa co grelo e co tomate. Ajá. Entón, ahora vamos a espallar por aquí. Está se lle caendo a baba ao Con público, la con... Está ao público que se lle cae a baba a mi madriña. Pero mira, fíjate, en 20 minutos o único que temos que ter é 4 cousiñas, vale? Guai, Mira, increíble. e agora que vamos facer é, vamos a botar o queixo San Simón que o temos aí relado, Que pinta, neno? É unha pizzaza, outros 4 minutiños, É unha pizzaza esta, todo hai que dicirlo. Sí, verdad? Sí. Teñidera a Donatello, Mira pa aí. Esto Esta- nas alcantarillas de New York. Verdad? Sí, esto vai por rascacielos. Pero escoita, a tú é como pizza máis de autor e esta é máis contundente, Todo sabes? vale, amigo. Pa enchelo Que con- queres que No, diga? sí, pero é perfecto, é perfecto. No, pero ten unha No, pintaza. esta de autor non ten moito, No, a túa de autor non ten... Esta, bueno, podémoslo afirmar despois, pero... A túa é todo de Mira, aí tal. está. Veña, vamos a forno. Veña. E agora vamos a poñer da mitad hacia arriba, vale? 4 Da mitad minutos, hacia arriba. dixeches? Sí, 4 ou 5 minutiños como moito. A canto está o forno? A 2,50. Vamos a poñer aí. É A simplemente 2,50. ahora que colla todo un pouco calor, que nos derreta un pouco o queixo e na máis. Perfecto, Vale. pois... E ti deixamos- dirás, que vas facer o resto do programa? Ahora te dixo. Vale, e que farás o resto do Teño aí un programa? poquinho de aceite, e o que fixe foi separar unhas folliñas de grelo e as teño aquí secando. Entón, o que vamos a facer para é fritir. fritilas para ter un crocante para botar aí por riba despois. Como che gusta, estas Estas- cousiñas, verdad? estas cilindradas, verdad? Cilindradas finais encantan, che. Veña, vamos con Xoan, que estaba coallada, a ver que fai esta. Pois mira, acabo de quitar. Bueno, unha hallada, tampouco. Pero sí que lle queda guai a ceboliña e tal. E agora, xa lle botamos o pemento. Aí, remexemos para que arrefríe. E retiras do lume, non? Unha vez que o botes, para que non se queime. Sí, retiramos do lume. E lle damos unhas voltas para que suba polas paredes. E así xa... Hola. Pois que ben, gústame Podes que despois facela. pintes a pizza con esto, Vamos, eh? no, vamos pintar as sardiñas. As sardiñas da solamente, pizza. Sí, sí. Ah. Ahora, podes meter ya todo, non? Pero tampouco queda No, moi. creo que Pero xa verás para como non lle queda pasarte moi tampouco, ben. no? O allo e a cebola en pon as pizzas para min, Las que fago na casa, non sabes? Sempre un pouquiño de allo en pó, ollo picado, sabes? A min encanta, macho. É boa idea, é boa idea. E como vai a túa pizza? Vamos a ver, mira. Dá un vistazo. Bueno, ben, vai de Mira, A ver os si bordes. a ver si podedes ver Os dentro da bordes xa casa. empezan a torrar. Ah, mira como está xa Ves? empezando a ferver o queixo, ves? E o queixo empeza a ferver, os bordes, mira, as esquinas empezan a torrar. Isto un minuto máis, queda listo. O tempo de reixar e repulso os pozos. Perfecto. De verdade, Ai, cando hai pizza, como me Canto se gusta sube. todo esa pizza. Canto se sufre neste programa. Imos con Xulio Mato que hai que repartir cartiños. Veña, vamos para lá. Epa. Xulio, sabes onde vamos ir? No, déxeme botar Onde vamos ir? Isto salta. Pois sí que sei onde vamos ir. Onde vamos? Onde fan o queixo que ten Xoan, que aí. Exactamente, imos a Pedrafita do Cebreiro. José, que tal? Boa tarde. Boa tarde, boa tarde. Hola, Como José. estás? Estamos sentados. Moi ben. moi ben. Ese é o chiste por excelencia deste programa. Non había tempo, que non estaba ni sentado. Oiche, José, chegou xa o mal tempo a Pedrafita ou aínda estades con bons días por aí? Pois é un tempo prácticamente de primavera. O que Ostras, pasa é que joder, que maravilla. non é bom para a agricultura. No, para a agricultura non é nada bo. No. Digo eu que ora son terratenente de maceiras. Sí, sí. Ora que teño maceiras... Fíjate, José, que dixo terrateniente, non dixo agricultor. Pois en Pedrafita terratenientes hai poucos. Ostras. Veña, por 50 euriños, dime cal é a tartaruga favorita de Xulio Mato. Donatello. Moi ben, aí está, 50 euriños que van a Pedrafita, aí está. Do Cebreiro. Ben, José, o único que che teño que dicir é que xa sabes que nesta televisión Xulio... Mira que medo ten. Claro, é que Va empezas tartaruga, a tirar eso, de verdad. Jaliña, Bueno, que, José, que che iba a decir que nesta televisión o día máis importante do ano é cando neva por primeira vez en Pedrafita e vamos ali enseñar as folerpas de neve de Pedrafita. Sabes que vai así, non? Sí, pero xa non neva como nevaba. Bueno, xa o sei, home, eso... Antes sempre foi millor, xa o sabes. Aqueles carámanos que casi medían É medio verdad. metro colgando do teito, É metían verdad. pánico. Ostras, eso era terrible, Eu subía de cativo con meus A pais. primeira era vez que terrible. fun ao Cebreiro estaba nevado. A primeira vez? Sí, unha Semana Santa, sí. Ostras, que chulo. Unha Semana Bueno, Santa, Bueno, José, pois parabéns polos 50 euriños e xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Vale, un abrazo.
Veña, un bico, unha aperta, chao, chao. Boa tarde. Imos con Xoan que Meixeres porque creo que quer sacar... Ya, aí do forno, veña. Sí, esto está machito. Está. Hombre, mira para aí a pintaza que ten esto, xa verás. Se nos queimados deixe-me quitar, se non empaña as gafas, mira para aí. Ves? Alá foi. Alá foi. É o que hai. Aí está, moitas gracias, compañeiro. Nada. Aí o temos. Ben, e agora queda cortar, bueno, como ves? Buah, como ule. Ben, non? Ben. E agora, con esta alladiña, este aceite, esto, solamente isto, así. Cada unha Claro, non te delas. podes pasar, pero se non queda moi aceitosa, non? Sí. Guau. Así. Pintamos cada unha delas, solamente así un pouquiño. Metémoslle a eiruga. A min encanta a eiruga, isto é opcional. Pero sí que é certo que nos bocatas e nas pizzas... A ver, Vólveme loco, tío. eu teño que dicir unha cousa. Dime. Antes de comezar o programa, prometín ao público que iban probar as pizzas. E estou-me arrepentindo. Estou-me arrepentindo de prometerlle ao público que iban probar as pizzas. Prometendo as cosas, claro. Sí. Non se me dá... Agora que? Non, claro, é que... Ás veces o de ser boa persoa, verdad? Sí, claro. Co traballo Andas dos outros. ofrecendo, aí. claro. Sobran os la teña aí. Paseime, vai estar demasiado Pasa o boa. que pasa, Paseime. entendes, claro. Voulle pedir a Aurora de Carcacía en Padrón que se levante e que veña, por favor, Aurora, cando queires ven por aquí. Dámoslle un aplauso a Aurora, veña, vamos alá. A ver, antes de nada a pinta, porque se come cos ollos, Vouche dir unha cousa, Aurora. Ti estás de acordo conmigo en que é mellor que o comamos nós a que o coman eles? Hombre, Sí, por non. supuesto. Porque ten boa pinta, entonces os ollos eu creo que nesto que funcionan. Arrímate tamén, a Xoanqui, vamos ver como remate Xoanqui, veña. Unha delicatez, unha E delicatez. se che gusta o peixe azul, mira, o arrecendo e Sí, tal, sí. non está disfrazado ni nada. Vamos a arrancar un É anequiño natural. para que probes. O que me parece é que levou moi pouca sardiña, Pode Bueno. levar máis. Leva? Pouca sardiña. Unha por ración, Gusto non? sí. Ai, Hombre, cargadinha. Tiene das Ti miñas. cargaría la máis de sardiñas, é verdade? Eu sí, eu sou moito Sí, me de- sí. Que pasa? Si é para a tele, queda máis bonita, máis vistosa. Ah, Pero bueno, aquí claro, nos encarjamos de sí. sardiñas aí, verdad? Claro, isto é un trociño máis pequeno. O público pouco sardinha a comer, Pizza de sardiña, mucho cortar así. queixo do cebreiro. Queres que quede xa aquí fartiña porque xa outra non me gusta. Mucho cortar así un momento, anequiño, Xoan. ves, para que Sí, podas coller. claro. Vamos a dar un aplauso a Xoanqui a Meixeres, veña, va, un aplauso por eles. Imos ver a de Xulio, ven por aquí, por favor. Está moi ben a Está moi ben, sardiña. Está moi ben a A ver, sardiña. ábrelle o forno. Eu creo que Ábreme podía aí. se poñer moi difícil. Ábreme aí, con cuidado non te abre. queimar, que está moi quente. Poñelo moi difícil. Pero vamos a sacar aquí. Esta aquí. Mima. Vamos a dar. Esta verdad é máis Contundente. Esta sí que igual sí que dá pa xente. Contundente. Señora, ninguén lle dixo que se levantara, para unha casa de familia. Que xa se está levantando a señora del público, xa quería vir aquí, saltando esas normas de seguridade do plató. Eso non pode ser, Que está moi quente, ademais. Bueno, É pues broma, mira, é broma. Vamos a dar de comer ao público. Iso é para adornar. Vamos a botar estes crocantes por aquí, para que teña ese toque Ostras. crunchy. Así Este de estrella Michelin, comezamos co grelo e rematamos con él. Vamos a dar tamén un aplauso a don Xulio Mato. Que dá moito calor. Moi ben, Esta crocantiña. Aurora, Dime. eu casi te decía, mentres ele anda aí cortando e tal e cual, de ir á zona de probar, apetéceche? Ir estar? Bueno, probar tamén. Entendo que sí, non? Sí. Veña, vamos a esa ver, mesiña, vamos. estamos máis cómodos, e os dous, ponte aí neste lado. Ai, moi ben. Eu, mentras tanto, fago a pregunta de concurso para a xente que está na casa. Igual a sabe Aurora tamén, A ver se Ai, eu sabes. non sei se Sabes só, saberemos. sabes só. Cal é a comida favorita das tartarugas ninja? Aurora, estámosla facendo, muller. A pizza. A pizza, cal é? A pizza. Moi ben. 664-4834-9. Chamado a voltas co prato. Cal é a comida favorita das tartarugas ninja? Cal é? A pizza. Cal é? A pizza? Cal é? Pizza. Veña, chamade a voltas co prato e agora xa podes probar. A verdad. Cando queiras. Distintas. Moi distintas. Pero as dúas, Moi distintas. Moi distintas, as dúas moi conseguidas, a verdad. Pois dalle. Mira que Grillo, artesá se ve, Vou probar isto. Que artesá se ve. Empecé moi artesá. Que artesá, toda curva. Imos a un sitio maravilloso, precioso, espectacular, Imos a Illa de Arousa. Fátima, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Ai,
Quen me dera ter casa aí. Verdad. O un terreno para Un vender. un terreo. Un galpón. Non, un terreo para só tirarme ali nel, na máis, Para nada máis, o sea, algo así. Veña. Sí, pero no verano moita xente. Eso é certo, hai demasiada xente no verán. Veña, por 50 euriños, cal é a comida favorita das tartarugas ninja? Pizza. Moi ben, un aplauso para Fátima, que leva os 50 euriños. Boa tarde. Boa tarde. Enhorabuena polo programa. Moitas gracias, un bico grande, vale? Un bico. Chao, chao. Hasta logueño. Chao, Joanqui. Joanqui, que chao, dixoche. Bueno, que lle dicimos á xente da casa que entre en xabarín.gal que vexe os 26 capítulos que hai das tartarugas ninja. Por eso estamos hoxe facendo pizza por elas, porque chegan á Galega, chegan á Televisión de Galicia, así que por favor entrade aí, vale? Vede todo en xabarín.gal, xabarín.gal, na plataforma Xabarín. Como estás? Está riquísima, esta que probei. Pois mira. E ademais, sabes que lle noto? Suave, quere decir Ajá. que se deixa comer ben. Vale, que non é agresiva. No, está moi bonita, Vale, vale, Ademais, eso, que eu son das que como moito cos ollos. Pois dalle, ese porque temos Pois que... esta comía cos ollos cerrados. Saborea, claro. Tens que dar un veredicto, Aurora, e temos que darlle paso aos compañeros da Hora Galega. Eu voulle facer a pregunta, veña, e que ela vai dicindo. A Aurora de Carcacía, padrón, despois de probar as dúas pizzas das Tartarugas Ninja, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Podo dar antes un pequeno... Esta gustame moito para un entrante, Xa, pero- para un tal. Sí. E este gustame como comida. Xa, pero ten que ganar un. Entonces, gustame esta porque eu fago só un plato e falta toda a xente. A de Xulio Mato, aí está! Xulio Mato! Ya está. Marchamos, señoras e señores, queden coa actualidade con Hora Galega. Deixen as Tartarugas Ninja en xabarín.gal. Chao! Gordito estoy, cochinito, cochinito, ay, ay. No más te fuiste y gordito estoy, cochinito, cochinito, ay, ay. Desde que te fuiste parezco, ay, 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 ay. Cochinito de engordar. Te veo triste.